unha nova localización máis céntrica. Un amplo programa e unhas temperaturas primaverais conseguiron un éxito de participación na Mostra do Aceite de Quiroga. A 25ª Mostra do Aceite de Quiroga arrancaba coa celebración do segundo Congreso do Aceite de Oliva de Quiroga. O Auditorio Municipal acollía a intervención de persoas de renome no mundo do aceite nacional. O presidente da Asociación de Produtores de Aceite e Aceituna de Galicia, Alfonso Rodríguez Udías, expoñía a situación do cultivo da oliveira en Galicia. Das novas variedades de oliveira autóctona de Galicia, únicas no mundo, falaba a científica do CSIC, Carmen Martínez. Baixo o título O aceite de oliva extra na alimentación saudable, acollíanse as intervencións de Ana Belén Crujeiras Martínez, investigadora principal do Instituto de Investigacións Sanitarias de Santiago e vogal da Sociedade Española para o Estudio da Obesidade, e do chef galego, Premio Gastronomía Saudable no 2024, Quique Piñeiro. O Congreso remataba coa clausura por parte do director da Axencia Galega da Calidade Alimentaria, Martín Alemparte. Hoxe temos unha oportunidade doble de facer historia, non? Esa historia de recuperar esas variedades tradicionais, porque non solamente estamos salvando árboles, como decía, estamos contribuindo a recuperar ese legado cultural e a deixar ese legado gastronómico de futuro. E unha segunda historia, e como non un guiño a Quiroga, esa historia de que ninguén pode negar que se hoxe en día estamos aquí falando de aceite, pois pode ser por eses aventureiros que a mediados dos anos 90, ainda temos aquí presente algún dos que empezaron a batallar para recoñecer a importancia do aceite de Quiroga e que gracias a eles pois hoxe estamos aquí. Como decía, poder facer historia, porque se conseguimos recuperar estas variedades tradicionais, o nome de Quiroga seguirá estando presente no mundo internacional dos aceites de oliva. A demostración de cociña con aceite de Quiroga e a degustación das tapas elaboradas polo chef Gerson Iglesias do restaurante Herba Hotel Oca, Villa de Allariz, e dos chef Diego Domínguez e Maica Couto do local A Ostrería do Mercado de Abastos de Santiago, poñíase punto final a esta primeira xornada. Ademais do Congreso, a mostra contaba con outras importantes novidades: a dobre localización o domingo e a creación da figura do embaixador do aceite de Quiroga. Na xornada do domingo, os postos de venda situábanse na praza do Auditorio Municipal e realizábanse actividades aproveitando as instalacións municipais que a rodean. Pero tamén funcionaba un muiño de aceite de Bendilló para que os visitantes puideran seguir vendo a elaboración tradicional do aceite. Para facilitar o desplazamento ata o muiño, saíron autobuses gratuitos dende a praza do Auditorio ata o lugar das Farrapas, onde durante a mañá se fixeron demostracións de como se elaboraba artesanalmente a moenda das olivas para obter o prezado aceite axudado pola auga quente. 7 foron os olivicultores que participaron na mostra do aceite de Quiroga. Para poder participar nesta mostra eran requisitos imprescindibles contar co rexistro sanitario vixente e ter unha colleita mínima de 200 litros de aceite. Requisitos que os 7 participantes, Ouro de Quiroga, Jesús Bao Mondelo, Aceiroga, Jesús Arias Rodríguez, Pedro Soto Losada, Val de Quiroga e 100% cumpriron. Todos eles amosaron a súa satisfacción polo desenvolvemento desta xornada e polo cambio dado á celebración desta festa de interese turístico. Bueno, eu creo que era un cambio necesario, non? Ao final hai que evolucionar, o que teñamos ali arriba estaba moi ben, pero estábamos limitados a hora de intentar darlle algo máis de proyección a este evento. A min isto pareceme interesante, xa noutras ocasións habíamos proposto baixar para aquí, porque ali en Bendilló o entorno é precioso, é moi bonito, pero ten unha limitación. A idea gústame moito. Ahora, vai funcionar ou non? Pois eso, se é a última hora, pois xa me preguntas. Hai bastante xente, eu penso que vai funcionar. Pois a verdad que moi ben para este cambio que temos sendo o primeiro ano, eu vexo que hai moita afluencia de público, moita xente interesada,
E, bueno, a verdad que estou moi contenta este ano. Bueno, pois está indo ben, está indo ben. Eu creo que se sigue así vamos sacar un 10 aquí abaixo. É moi positiva, moi positiva. Eso non quere dicir que deixemos Vendillo dun lado e se perda, pero a combinación Quiroga-Vendillo eu creo que é evidente, é moi evidente. Aquelo que dabase un poquinho pequeno para que a fira fora crecendo cas expectativas que todos temos. Continuando coas actividades programadas o domingo para o 25 aniversario da mostra, realizáronse degustacións comentadas dos aceites participantes. As degustacións levábanse a cabo na sala de catas do Museo Etnográfico. Por primeira vez, cóntase cun embaixador do aceite. Nesta xornada nomeouse como primeiro embaixador do aceite de Quiroga o chef Quique Piñeiro, do restaurante A Horta do Obradoiro en Santiago de Compostela. Xa nomeado como primeiro embaixador, o chef realizaba unha demostración de cociña cos aceites de Quiroga como protagonistas. Como é adoitado, foron moitos os representantes das diferentes institucións que se achegaban ata o recinto feiral. A Deputación Provincial estaba representada polo deputado de Promoción Económica e Social Pablo Rivera Capón, que ensalzaba o alto valor deste produto, emblema na nosa provincia, e destacaba a importancia deste tipo de iniciativas para afianzar a identidade local e promover o turismo e a gastronomía da comarca. Unha mostra de calquera produto que leve 25 anos, eso só significa é un claro espello da súa relevancia, da súa importancia para o concello e para toda a comarca, e ademais hai que felicitarse porque ano tras ano se vai mellorando, se vai apostando por apoiar un produto, como neste caso é o aceite, que é algo característico desta zona, e que ademais, pois a Deputación de Lugo sempre vai estar a carón deste tipo de eventos, deste tipo de mostras que fortalecen a economía da nosa provincia, non? A Xunta de Galicia, representada polo Conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude, José López Campos, acompañado polo delegado territorial da Xunta en Lugo, Javier Arias, e polo director da Axencia Galega da Calidade Alimentaria, Martín Alemparte. O conselleiro destacaba a gran riqueza cultural, paisaxística e gastronómica que atesoura toda a área da Ribeira Sacra. Todos os proxectos que signifiquen xerar riqueza no territorio creo que é fundamental en Galicia, non? Os que somos da Galicia interior, os que somos da Galicia rural, sabemos do importante que é poñer en valor o noso territorio e sobre todo con proxectos transformadores, non, que permitan pechar o círculo da produción, da transformación, do que supón ese valor engadido, non? Eu creo que esa realidade supestes verde perfectamente en Quiroga e sobre todo ademais, pois dando ese factor diferencial que é creando esta mostra que permite que todos os produtores poidan ter aquí o seu mellor produto, que poidan ter un punto de comercialización e sobre todo, que permitan que toda esta produción que ten moitísima calidade poida estar no mercado, non? Creo que é unha maneira moi intelixente de promocionar os nosos produtos e ademais cando, pois posiblemente teñamos o mellor aceite do mundo, así que creo que é unha forma extraordinaria de compartir e hoxe para min pois é un placer poder saudar a todos os expositores que están nesta mostra e poder seguir trasladando o impulso da Xunta de Galicia, non, a estes proxectos transformadores do ámbito rural. Non faltou a música tradicional nesta exaltación do aceite quirogués. Os grupos de música tradicional O Recanto e o Ventosiño animaron o recinto feiral e a música de raíz de Xavier Blanco da Fundación Legar remataba a 25ª Mostra do Aceite de Quiroga. Agora que ven o tempo